Ola, que tal? Son Fátima Pego, cantante e comunicadora, e hoxe teño churrascada cos amigos. E como non teño moi boa man ca cociña, tocaron os preparativos, así que vou ao meu bares. Pois vou a comezar pola sección das verduras porque unhas verduriñas á prancha sempre acompañan ben un churrasquiño. Imes. Somos de familia de panadeiros, así que na nosa mesa nunca pode faltar unha boa bola de pan. E, por certo, falando de pan, teño unha anécdota que teño pendente de contarvos. Vosme porco un poquinho de tenreira para facer a brasa e os chouriciños. Grazas. E falando de chourizos e tamén de pan, por aquí ven a anécdota que vos tiña preparada. Estaba eu a punto de subirme a un avión en República Dominicana cando fixeron un control rutineiro. E cando pasou o can pola beira do meu bolso, toleaba. Que levaría aí? Que levaría aí? Pois que levaba un bocadillo de chourizo que collera no buffet para levar no avión e o can toleaba, o que tiña era unha fame o pobre. E de postre, queixo con membrillo. O carbón! Ahora sí.